Ola, que tal estades? O que acabades de ver é a nosa biblioteca, que está ordenada de unha maneira así un pouco friki, tanto en Excel, está ordenada por categorías, como con pegatinas, como por exemplo esta. Temos máis de 600 libros, eu penso, clasificados, e algún que queda por clasificar. Entón, o que vos quería presentar son varios libros, porque non teño ningún libro en concreto que sea o meu favorito. Vou empezar polas novelas, que creo que é o xénero que máis me gusta. Aquí teño dous libros, un é 1984 e outro é Fahrenheit 451. Son dous libros moi parecidos en canto a temática, sobre unha crítica sobre os totalitarismos, sobre o control das persoas, que son, este creo que é dos anos 40, este dos 50, pero están moi vixentes e son moi fáciles de ler, moi entretenidos e moi críticos. E outra novela que me gusta moito é A conxura dos necios, que creo que Calandraca ten en galego tamén. Elexino porque o libro creo que me fixo rir máis de todos os que li na miña vida hasta ahora. Tamén me gustan moito os cómics. Por exemplo, un que lexín foi de Etienne Dabodou, non sei se se pronuncia así, xa me correxirá Lola, e Los ignorantes. E na Biblio do Instituto tamén tedes outra que é Rural, do mesmo autor, que foi onde coñecín a este autor. Gústame moito tanto este libro como Rural, porque fala dos traballos do rural, dos traballos tradicionais, en cómic, dunha maneira moi ilustrativa, moi divertida e moi bonita. En canto a debuxo tamén, este outro libro que podedes coller na biblioteca do Instituto, que é Mujeres en el deporte. E ten unhas ilustracións tamén que me gustan moito. Hai tamén outra versión que é Mujeres en la ciencia, creo que se titula, da mesma autora. En canto a autores en galego, pois vou a recomendar o meu amigo Chisco, Francisco Fernández Naval, que como a min é ourensán, pero con vinculación na Costa da Morte, e ten libros pois desde narrativa, ensaio, poesía, de todos os xéneros. Lexín estes dous, aínda que teño casi todos ou todos os seus libros, e un é O Bosque das Antas, de unha pequena novela, e outro é Mar de Lira, que é poesía. Lexín os dous porque están moi vinculados coa natureza bueno, basicamente por eso, e porque, por exemplo, Mar de Lira, pois, ten moita relación coa Costa da Morte. E por último, quería vos presentar os 3 libros que estou lendo agora e unha non recomendación que para mí non deberíades facer, que é ler 3 libros á vez ou ler varios libros á vez, porque ao final empezo lendo un, sigo con outro no mesmo día, incluso leo a veces 3 ao día e non sei moi ben onde estou nin como estou. É un libro A cidade dos nenos, de Tonucci, que creo que é un libro que todos os profesores, todos os alcaldes e incluso todos os pais e nais deberían ler, moi en relación cos nenos e co xogo libre nas rúas. Outro é de outro ourensán, de Vicente Risco, O porco de pé, que estou comezando a ler, pero parece bastante divertido e interesante, unha sátira á sociedade da época, pois Vicente Risco era un dos personaxes da xeración Nós de Ourense. E por último, pois estou lendo un libro de viaxes en bicicleta que é unha das miñas paixóns. Nada máis, estas son as miñas recomendacións e se queredes que vos preste algún libro ou que fale máis de algún outro libro, pois xa me podedes preguntar. Gracias, un saúdo.